la tarde aquí na Televisión de Galicia. Totalmente, Pili, van a pasar todos esta juntos, tarde. comeza Xuntos! ¿Qué ves, Magda? O sea, Mira. Mariquita galáctica o algo así. Non sei, de mariquita. Esta bancada mete medos. Eu que son tan risueña, hoxe non, hoxe... Nosa, te beso. Ademais que parece que o tempo de momento parece estar Dá respetando. unha tregua, sí, ojalá que adea, porque hoxe hai en moitos sitios Hombre, que- que ganas, festa. ¿no? Sí. A mí dame envexa. Estamos descubrindo, Mane, el Pili, que temos un entroido do que presumir, moita Por suposto, tradición sí, fermosa. sí, sí, Aquí é que como din, é que eu cando me mandaste esa información, pois que información sobre me quedei bobo, Dixen, pero moito temos aquí en Galicia. Eu pensei que éramos pequeños, estamos achicaos, mamaíña, isto é un boom. Temos aquí de todo. Ti, Magda, es moi carnavaleira, Ai, gustache. Jesucristo, eu xa lles quería sentar ali diante no trator. Se eu se me sentara de sair diante, xa iba tranquilamente. A mí gustame moito, moito. Notase, notase. Notase, Agora sí, mesmo nada, estou mirando notase. para ti e... Maravilloso vivir aquí en Xuntos con tan boa xente, con tanta alegría, Pili. Totalmente. Con Tania, Rubén e todos. É que son uns días... Por que vos gusta o entroido? A ver, Belén. A mí que encántame disfrazarme. Eu se non... Por mí, entroido podía ser... Non durante notamos todo o aquí en ano. Xuntos, verdad, Pili? No, además, onte vieste que eu estaba pasando fatal na Coruña. Fatal, é que xogaba en casa, eu antes xogaba en casa, entón... Pero a min encántame, eu penso pola alegría que hai nos carnavais. Eu a primeira vez que desfilei coa miña comparsa lle dicía a miña nai é que creo que nunca estiven tan feliz, tan contenta de poder pasear polas ruas da túa cidade e ir bailando, ir disfrutando. Penso que é un sentimento moi bonito que pasa nos Sí, carnavais. Tía Gabri, pásache A tamén. min encántame moitísimo, sobre todo porque é un tempo de moita creatividade, que todo vale. Entón, calquera idea bizarra que teñas para disfrazarte cos teus amigos, vale, todo é poñerse a maquinar durante meses para este momento en que todo o mundo compartimos aí as nosas... É maravilloso. O que pasa que a veces non nos acompaña o tempo, pero ese é o peor, ese é o peor. Bueno, crucemos los dedos Sí, aí sí, para sí. ver se hoxe todo o mundo pode sair a disfrutar polas rúas do entroido. Eu, Pili, estou cruzando os dediños para ver se damos o bote dos garabanzos, non? Veña, Ai, veña, vamos, Rocío, veña, que moi boa tarde. Veña, oímos É moi boa tarde para repartir 340 euros. Claro, é que onte quedou un oso bote quentiño, non? 340 euros. Antes de nada, a mí salúdeseme. Hola, Garbanciña. Garbanciña. Que tal? Pois non tan contenta como vos. Disfrazouse Sodes uns vostede. entroidos. Home, No, claro. no. Non se disfraza vostede. No, a mí non me fai falta poñer esas cousas Non todas ten como humor, vos. claro, para Pero por disfrazarse. qué? Teño máis humor que teu. Ai, non sei. Eu, como non a vexo disfrazada, eu que sei. Pero Garabanciña non me sea mustia, home, que tempo de carnaval, de disfraz... Carnaval, Sí, claro, mentre vos bailades e o carnaval... pasades ben, xa traballo eu. Vos tranquilas. Bueno, vale. Bueno, está disposta hoxe a dar 340 euros? 350, Pilar. Ai, xa son 350, ben, Mira, eso. que nin atenta. Ai, eu miro para casa. Ainda por riba que miro para casa, ainda me bota a bronca. Bueno, pois vamos ca primeira chamada da tarde. Hola, moi boa tarde. Hola, hola. Hola, Hola. Vexo que eres moi xovenciña. Como te chamas? Marina, Marina, de donde nos chamas? desde Merexo. Desde Merexo, Melexo. E eso pertence a donde? a Muxía. Ai, a Muxía. Bueno, cantos garabanzos pensas que temos na urna? 62.537. Garbanciña? Está cerca, pero non é correcto. Hai uns pouquiños menos. Hai uns pouquiños menos. Escoitache a pista que che dou? Sí, Bueno, pois veña, tes outra oportunidade, dalle. 62.527. 62.527. Que atinada esta rapaza. Garbanciña, que? Non vai nada mal, a nosa amiga Marina. Pero ben, Pili, queres esperar? Pero non é correcto. Hai menos garabanzos. un bico enorme, vidiña. Sí, Síguenos vendo xuntos. Xa verás que divertido está hoxe de disfraces todo, xa verás. Vale. Bueno, Garbanciña, que tal? Temos outra chamada? Ahora facemos... Bueno. Ti podes pensar que non, pero isto... Outra vez. Ai, no. Bueno, sí, hombre.
Pero vamos a ver. A ver, Paquiño. Pero hoxe non íbamos a descubrir quen está detrás de Eso digo Paco. eu, Pilar. Pois pa que ven cos chourisos. A ver, hoxe entroidada No, hoxe non, Paco, que hoxe é o día grande. No, hoxe non, bueno, sí. Vas facer tamén entroidada hoxe? A Rocío, venga, a Rocío, va. Dime así baixinho a quen, a ver. A quen? A quen dixo? Non me dixo nada. Ah. A quen lle vas facer entroidada, Paco? A quen? A Manel outra vez? Que ven aí hoxe moi Non, a Manel non, esa dixo que a ti non. E que saden dos secuestros só de suña e carne, Paco, xa te vas... Anda. Ui, Ai, vai, deixa ir. Deixa ir ou deixa ir. Porque xa non sei se é. Un quiebra aí de bim, bim. Bueno, aí, Pili. Bueno, eu hoxe nas tiño todas comigo, porque eu xa vos coñezo a todo o equipo. Eu pensei que hoxe íbamos ter un domingo tranquilo, pero estou vendo que non. Tocoulle a Manel, Sí. tocoulle a Parada, a quen lle tocará hoxe? Bueno, non pode ser aí a Non sei, non sei. Belén ou a Gabri. É verdad, Belén. non se menciona. Belén non se menciona aquí agora. Ou pode ser a Garbanciña, quen sabe? É verdad, Garabanciña igual es ti. Eu non creo, porque sabedes que os males sempre nos aliamos para que vaya todo mellor. Todos moi mal se ten que dar a cousa porque me toca a min. Eso é verdad, eso é verdad. Garabanciña, no porco Paco. A mellor é Garabanciña. Belén de esa Nunca decía... sabredes... Claro, eso moi nunca sabredes. moi fino fía a xuventude. Pero a ver, é verdade o que di Belén, a ver, a xente aquí no plató, en Galicia, non paran de facer cábalas. Quen estará debaixo da disfraza de Paco, Pili? Pois eu que sei, chica, É que non xa. temos nin idea. Mira, e digo, Pili, que facemos aquí na mesa do xamón? Estamos co tiramos Pois hoxe. que hai que dar o xamón, Rocío, pero hoxe non vou a chamar eu. Anda. No, hoxe vámoslo cambiar. Hoxe quero que vostedes me chamen e que adiviñen quen se esconde dentro do porco Paco. E que pasa se adiviñan? Se adiviñan, levarán este maravilloso xamón. Pero déixame darlle unha pista, que eu son bueniña, non como Garbanciña. É alguén famoso. Home, xa, Pili, que eso xa o levamos dicindo varias Ai, semanas. sí. Ah, bueno. Ou famosa. Pero a ver, entón entendinche ben. A xente que chame Que me chame aquí ao programa e se adiviñan quen é o que está dentro do porco Paco, levará o xamón para casa. Pero, bueno, é unha fantasía. Chupao, está facilísimo. Hombre, porque Xa además sabe. demos bastantes pistas estas Demos semanas. Madre pistas. mía, Yaiza, estás por aí esta tarde, filla miña, acumulásete o chollo, Porque entendo 610 77 2255. A ver, estas semanas dixemos que era unha persoa famosa, que era moi fogosa, dixemos tamén. Fogosa tamén. Sí, sí, sí. Yaiza, que? Oxe, non paras. Conto vos algo por se non o tiñades na senda anotado. Que nos vas contar? Que en 3 días é San Valentín. Ay, sí. Es lo mismo que yo. Dime que me quieres, dímelo. Cuando zarpa el amor. Bueno, a ver, que vos pasa? Non sodes moi de San Valentín ou que? A ver, Belén. Non está feliz. Que vos pasa? A ver. Eu sí. Xa puxen dos corazoncillos nas uñas, ves? Que bonitos. É verdad, que esta é unha pasada que cho dixen Que onte. sí, que moi bonito. É verdad, pero a vos que vos Eu pasa con amor San Valentín? deixo pa Pili. Por que? Pa ti todo. Xa, non quero Belén máis. está de baixo. chelo. Manel, non sei se preguntarche... Pois é o único divorciado aquí na mesa. O único divorciado. Podes Manel. opinar. Como anuncio, representante dos divorciados, decir que son moi feliz. Fora está moi mal, Dicir unha Eso cousa. é outra, eso é outra. Levo Mercado está moi 48 mal. anos casada e hasta que la muerte non se para. E agora tampouco é plan, agora no inverno, que fai moito Sí, frío, ahora má. no. Agora Pois no con inverno. Además, vou te dir unha cousa. Tendo a galiña de huevos de oro que teño... Tini que sí. Miguela. Que Andrés é moito Andrés, claro que sí. Pues, buah. Alba Navarro, vaya muller espectacular, pero qué Xa pasada. me tardaba en vir ao programa, Alba Madre Navarro, xa me mía, tardaba. Mua, bonita. grande, a boa noticia que Alba Navarro vai estar toda esta tarde aquí con nos en Xuntos en directo, claro que Qué sí. ben. Qué maravilla, qué buena enerxía, Espectacular, ¿no? uf, sí, Que aparte ben de que canta, madre, como quere máis. Eu esos Madre. agudos a estaba escoitando, eu despois de o ridículo que fixen cantando slow-mo, xa a todos os cantantes, todos os
meu respeto. Bueno, por certo, estades preparados para o reto que tedes hoxe, rapaces, porque foi xuntos visión a semana pasada, pero que hoxe está en xogo que alguén desta mesa se converta no rei ou unha raíña do Entroido de Xuntos, Aquí os nosos 4 colaboradores, Tania, Rubén, Meiga e que ven despois. A cousa está reñida, Pili? Pois sí, a ver, porque teñen un switch bastante exixente. Que non somos nin Que non eu. exactamente. Que será o noso... quen será? No, Porco Paco. Porco Paco. Que os ademais desvelaremos quen está debaixo dese disfraz. Eu que sei. E, por certo, ten pinta de que ya vai facerlle unha entroidade a alguén. Toca a ti, Non sei a A mí. quen. Bueno, que rapaces, outra Estou moi noticia que me enferma. deixou un pouco desconcertada esta semana. A ver. A nova en cuestión di que facer as tarefas da casa, mirad aí o tendes, non me invento, pasar a fregona, limpiar e fregar, pode ser bo po corazón. É maravilloso. O polo bajo, sobre todo. Sí, é moi bon. Que vos parece? Bueno, aquí nos quedamos Pili e Usoiñas Quedámonos aquí. porque os nosos colaboradores foronse Pilis a correndo a preparar pro Vanse a desfile. preparar porque queren gañar todos, pero non vão gañar todos. Medillo me da de que se van a disfrazar, Madre mía, o que nos podan ter preparado. Verémolo ahora, nada, enseguida, nos minutos, cando comeza o desfile. Este domingo na televisión xa lles digo eu que non hai un entroido mellor que o que se está gallando aquí esta tarde en Bueno, espero que vais a vir por aí agora. Aquí estamos Pili e eu, acompañadas de Paco. Que tal, Paco, como estás? Espero que preparado ou preparada, porque hoxe tes que escoller quen é o mellor dos nosos colaboradores e quen se pode levar, efectivamente, Paco, claro que sí, esa coroa. Paco, vas nos ir indicando con estos carteliños que che gusta máis. Temos a 5 participantes, hai 2 parellas, isto va a ser unha batalla sen cuartel. Que se vos parece, compañeiros? Pareceche, Paco? Que comece xa. Mira cómo dice mi tacata, que empiece la fiesta, tacata, la gente bailando el tacata, todo el mundo gritando, tacata, sube el volumen de tacata, mueve tu culito, tacata, también el pechito, tacata, mueve la cabeza, tacata. Oye, para la gente que le gusta el tacata, ahora digo, ataca bro, ataca yo, el mío también. Bla, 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 que se hasta cayó, que basta ya. Despierta, muchacho, llegó el tacatá, que a todos les gusta. Ay, mamá, te veo hasta acá y bien sofocado, escribiendo cositas desesperado. Inventa una cosa nueva, alabao. Tacata, bro, dale mamacita con tu tacata, dale mamacita, tacata, dale mamacita con tu tacata, dale mamacita, tacata, dale mamacita con tu tacata, dale mamacita, tacata, dale mamacita con tu tacata, dale mamacita, tacata. Mira cómo dice mi tacata, que empiece la fiesta, tacata, la gente bailando el tacata, todo el mundo gritando, tacata, sube el volumen de tacata, mueve tu culito, tacata, también el pechito, tacata. Bueno, rapaces, un aplauso, por favor. ¡Bravo! ¡Madre mía! Pero que nin Tenerife, Pili, nin vamos. ¿Pero esto qué es? Paco, estarás contento. Pero isto que é? Verde, Paco, di que vamos, é que como para non. É verdad que, Paquiño, curraro, non é? Tan chulísimo, non é verdad? É unha pasada, pero claro, a mí o que me gustaría saber, Paco, preguntámosles un pouco por que escolleron este disfrace, non? Porque, digo eu, porque eso tamén contará a hora de escoller cale o mellor, non? Veña, pois non sei, Meiga, por que... que tal, Meiga? De que ves? Bueno, pois eu hoxe veño a facer a miña particular fantasía entroideira. Entón eu recollo esas diferentes elementos dos entroidos tradicionais, principalmente un dunha vila que ainda non vou dicir porque falta un elemento, entón teño que dicir que o meu estilismo ainda non está completo. Ai, por Rocío, porque hai que decir
que esta non é a única proba que teñen que facer, Haberá outra. Hai máis probas para proclamarse gañador. Bueno, claro, que esta corona non podía ser tan doado facerse co título. Bueno, Manel, Magda, a ver, explícadenos esta fantasía que traedes hoxe, por favor. Elegimos este disfraz porque era un disfraz de cuento. Además, cuento eu e Magda temos a abondo. Claro. Además, a mí dixeronme, vai abrigado que fai frío. Teño a calma que me chorrea. Me cago en Chorrea. Madre Está chorreando, que me abrigastes moito o lobo, Sabe iso. Pues sí. Mediño me dá o que facedes despois. Bueno, e Gabri, ti que? Nada, eu dunha especie de Jedi, un Obi-Wan Kenobi así de, bueno, de marca blanca, non? Porque aquí tampouco temos moitos medios. Escollín este disfrace porque o disfrace que fixen cos meus amigos, porque nós polo Antroide intentamos facer sempre os disfraces nos mesmos, reciclando pois sabas, reciclando pois retallos de outros disfraces. Que bonito, que Rubén, bonito. Tania, que temos que irnos a Publi e vos. Pois mira, Peter Pan en Campanillas, que somos os nenos eternos, a xuventude. Creo que sodes un rival moi forte hoxe. E ti, corazón, Esa trae un paxaro indisecado. Eu estou da miña némesis. Eu agora xa son mércores, xa non podo mía, montar Mediño. sobre Esta nada. saleu da familia Adams. Ai, Paco. Bueno, madre mía, o que non sei eu é que vai pasar na seguinte proba, Paco, o que nos terades preparado. A parte da boa, o que se leva moito este ano tamén, que eu vino moito, sabes, un mural enorme nunha parede que hai entrando en Ordes cunha señora que vende grelos? Sí. Pois ese é o disfraz. Sí. E que en Santiago hai outro, como Mary Poppins. Exactamente, sí, pois levase moito a señora que vende grelos, fíjate. Ai, ese está moi chulo. E vos sodes vos dos que currade vos os disfraces? Sí, moito. A ver, este non é o mellor, hai que dicilo, pero temos feito barbaridades. Fixemos unha vez unha cunca xigante para ir vestido de cunca de cereais. Fixemos os cereais un por un, xigante, unha culler enorme, todo a man. Hai algo do que non vos disfrazaríades nunca? Manel. Eu nunca me disfrazaría de lobo. De lobo, non repito, de verdade que non. Non lo recomiendo. É que esos disfraces son traicioneiros. É que son para ir pola calle, Manel, ese. claro. Un día de chumbia que me di de paso. Pim, pim. Esta canción... Caperucita mareosa. Esta canción escollémola en honor a Meiga. Magda vai bébeda. Ai ben. Veño a acompañar. Porque, claro, cal é o problema? Ai ben, séntate, Magda, por Dios. Senta. Baila. Ai. Poñerse de camiño a casa da boa, Magda. É que ti antes preguntabas o do entroido. O to entroido de que é tempo? É tempo de desfase. Desfaseime, María. Magda está se nos desmelenando, pero todo ben, non, Está Magda? ben, Magda. Sí que me mareei bailando voltas. Pero Estou ben. Ai, a ver se non Tempo de vas caer. chaula, tempo de euforia. Carlos espatarrada aí, miña nai querida. Non cae co xibín, mas o xibín vai. Madre mía. É que non temos un minuto de descanso neste programa. Ela quere. Isto é un non parar. Paco, que faz de verdad, Paco? Por Dios, que hoxe imos a descubrir a túa identidade, Paco. Hoxe non é día de entroidada. Que hoxe o que Galicia se está a preguntar é quen es. Quen está debaixo dese disfrace? Que máis dá entroidada hoxe, Paco? A ver, quita a careta xa dunha vez. Que aquí te, que aquí te, que aquí te, que aquí te. Pero, Paco, canto vas tardar? A ver, Paco, que a quen llevas facer a entroidada? A mí non, ni A Meiga. Amiga, ven. Guai. Se hai que facela, faise. Hai que facela, faise. Ai, que susto. Toca ya, Pili. Y un poquito. ¿Qué? Te ha tocado, Pili. Bueno, que íbamos facer, No. Estaba visto un Eu teño que marchar. Pili, Ai, Paqui, está ben, Pero unha cousa, Paco, que llevas facer a Pili? Bueno, espera, Aquí, un momento. Asunto de Vasco, Espera, non te vayas, Paco, non te vayas. Imos un directo, Rocío, que me está pedindo paso. Menuda tarde temos de entroido. Preciosa. Que ben che queda o colar, Sí, precioso. Combínache moi ben. Xa me disfracei porque poñía o contrato, xa quitei isto da cabeza porque me estaba dando un dolor e agora poñenme isto.
Paquiño, mira, Paco sigue aí. Ven aquí que te vou tirar polo rabo, ven. Paco, a ver, cal va ser hoxe a entroidada de Pili? Ni se te ocurra mollarme que encollo. Está chamando. Está chamando. Unha chamada, non? É unha chamada. Que me vai chamar alguén? Oh, Ai. No, si de aquí estou bastante, pero... Pero non entendo, Pili vai ter que chamar? No. Por que non? recibir unha chamada. Vai recibir unha Vai recibir unha chamada? Pero onde vai? Ai, Pili. Igual recibes unha chamada, non sei. Tes algún tipo de débeda? Claro. El cobrador Para del recibir frac, unha Pili. chamada. Tes algunha chamada pendente? Deste mundo ou do outro mundo? Do outro mundo pode ser. Oh, Eu vexo caldeiro de auga outra vez. Ai, non que Pili ven o sé, vamos Pues de sigo punta guapa, blanca, non pode Mira, ser. catarse-nos de camiño, auga non pode ser, non? Además, encollo. Bueno, xa sabedes como é Paco que en calquera momento entra outra vez e non lo conta. Pero é que o dicíamos antes que vai pasar dentro de 3 días, pois que celebraremos San Valentín. ¡Qué alegría! ¿Verdad, Belén? No, sí. no. Bueno, a ver, quedamos que nesta mesa non éramos moi de celebrar San Valentín, Meiga. Sí, cariño, é mércores. A ver, se me regalan algo, mellor cambio de opinión, Ai, que cosa máis un colar, unha Ti, Meiga, cosa. ves romántica, non? A ver, contanos. Eu contar que me faja unha cena a 2 velas, xa está. Ai, a mí que me leve os chorros. Pero a 2 velas para quedar a 2 velas. Entón eu voume levantar porque Rocío teño unha sorpresa. Leva o paxaro tamén. O paxaro vai quedar aquí. Paco queda aquí. Paco, é que tamén é Paco, hai moitos Pacos tamén. hoxe con nós. tamén se chama. As lentellas que... Pili, a ti gustanche tamén, Me encantan. Home, mira, tamén podía ser compatible con Pili. Rapaces, isto é unha fantasía. Queremos ir a boda. Queremos boda, queremos boda, Queremos boda, queremos boda. E xa dixen donde aparecer? Pois en xuntos, en directo. Xa estamos. Estar guapísimo. Moi guapo, Alejandro. Grazas. Sí, vesome favorecido, a Sí. verdade. Sonreirán y disfrute del gusto que da y disfrute. Que queres? Aquí. Anímate, Pili. Puxendo mi hijo. Ai. Xa sei pa que é. É pa consultorio de Pili Pampín, non? Ai, xa me parece a mí. Ai. Unha edición porca. Como que non? Bueno, mira, esperad un Cóllete polo momentillo, rabo, mirade, como veo que se está desfacendo moi boas migas, ai, encántame ese plano O de... teléfono que? De Pili. É un consultorio de Pili. Mirade, que vos parece se falamos do primo de Paco neste punto? E sabedes quen é o primo de Paco, Meiga? O porco celta. Pensaba que era o Xabarín. Mira, deixamos aí a Pili e a Paco facendo un pouco de migas. Pero que eu estou vendo aí a Pili e a Paco que non sei, Pili. É que eu non sei o que queres, chica. Non sei se que queres o consultorio, non sei o que queres. Pero que queres? Ai. Pili, estás ensinando a proba. A prova de que? Ai, que me vai traer un cacho de porco ou algo. Teño que abrilo. Ai, que medo. Si, morridemos, si, a mí. Hai unha radiografía. Si, a mí, si. Boa falta me fa... Lele, Pili, que é? Non me cabe o camión para actuar, tesme que deixar unha leira para facer a festa. Pero eso que tes Pero que quen chamar... teño que chamar a quen? Teño que chamar a alguén? É que me deixo unha leira para aparcar o camión. Camiliño, Pili. Pili, ti tes moitos contactos. Pili, a ti como non che vai deixar unha leira? Como non che van deixar? Pero eu non sei ningún teléfono de memoria. Eu vexo facilísimo, Pili. Mira, digoche unha cousa, imos a publicidade e a volta Porque a non me todo isto. puñeches aí un... A todo isto, Pili, se non superas a antroidada, a ver que che ten Paco preparado. Eu vexo fácil, Pili, ti tranquila. Imos a publicidade, a volta, a ver a quen chama Pili. Sin elas non pasa. Como están? 5:23 minutos da tarde. Pili Pampín tivo tardes mellores. Pili, como estás? Pois para ser domingo de maravilla. Moi ben aquí cun porquiño de lado. Con Paco.
Lembro-vos que antes da publicidade, Porco Paco entregaba a Pili un sobre coa entroidada que ten que superar se non quere someterse ao castigo de Paquiño. Aí o estades lendo. Pili ten que chamar ao azar a unha casa galega, todos atentos nas vosas casas, e convencer a esa persoa de que ten que apalcar o camión na súa leira. Faciliño, Pili. Sí, chupao. A todo esto, Pili, creo que tes un minuto, non? Sí, porque gana de mollarme, Rocío, non teño, de verdad. Veña, pois... Vou a chamar. Pili, estou contigo. Por favor. A todo esto estou aquí só porque os nosos colaboradores estánse preparando para o desfile. Que non me apetece mollarme, además eu collo gripe moi rápido, a ver. A quen chamo eu que sei, vou a azar, a ver que veo. Ai. Música, tensión, Lara, música, tensión. Non te collen, Pili. Ui, espera. Sí. Hola. Hola. Hola, moi boas tardes. Como se chama? Manolo. Manolo, mira, son Pili Pampín. Estouche chamando desde Xuntos en directo e teño que pedirche un favor. Manolo. Manolo, con que falas? Espera un segundo, que estou falando con Pili Pampín, que me está chamando da tele. Manolo, estábamos vendo. Estouche chamando en directo desde o programa, Xuntos. Non. No, espera. Non vos estaba vendo. Ai, Manolo, solo teño un minuto. Necesito que me fagas un favor. Ti non telas unha leira grande? Teño. Tes? Ai, é que mira, o meu novo camión de actuar é máis grande que o da Panorama. Entón, a leira que me deixaron non me colle. E necesito unha leira máis grande. Eu non sei cantos cerrados, pero unha borrada. Dime que sí, Manolo, que me quedan 6 segundos. Dime que sí. Pero, sí. Rápido. Sí, deixarma. Pero unha condición. Que? Estamos aquí comendo contigo e tens que cantarnos unhas cancións. Vale, vai, Manolo. Bravísima, Pili. Ai, eu non lle preguntei a Manolo de onde era. Non lle preguntei a Manolo de onde era. Bueno, é igual, xa falarei con ele. É que a nosa Pili é moita Pili, que grande. Que sorte tiveche, Piliña. Ai, de verdad que non tiña gana de mollarme. Pili, que creo que temos un premio, non, Paquiño, por superar a entroidada. Está entrando Santi. Ai, a ver. A ver, co premio, ven. Unhas flores de entroido. Unhas flores do entroido. Pois véñeme moi ben a estas horas, sí, señor. Ole aí, sí, señor. Non é tan malo como a pintan. Non é tan malo, Sé que ao final fanse íntimos, Pili e Paco. As paradas listas con Paco aquí no noso trono de Xuntos. Porque que nervios, madre mía, despois do desfile que nos fixeron os colaboradores, Pili. A ver, agora. Chega o momento, Paquiño, estás preparado ou preparada? Porque, a saber, hai Pili, a quen teremos aquí debaixo? Eu que sei, a min se me está poñendo negra, de verdad. Paco será o xuiz que decida quen dos nosos colaboradores merece a coroa de rei ou raíña do entroido. Empezamos cunha muller que hoxe ven encarnar a Mércores e nos vai a recrear un baile que despois dunha serie dunha famosa plataforma deu a volta ao mundo. A nosa primeira concursante, Belén Puime, un aplauso. Show up,
Paquiño es un punteiro verde como una casa, ¿no? Ah, maravilloso. Muy bien, Gracias, Belén. Madre mía, se Belén mete medo, Pili. Está muy seria, ¿no? Está muy... Está metida no papel la... Está metida no papel. Bueno, Paco, gustouche, Belén? Que lle damos un verde? Bueno, moi ben, gustoulle. Bueno, pois imos cos nosos seguintes participantes, unha parella, Tania e Rubén, que ameazan con pornos a todos a bailar e cantar con mayonesa. Un aplauso. Zapatos y el todo misteriosa, ella bailaba, yo la estaba mirando desde que llegó. De repente su mirada en mis ojos se clavó, sosteniendo la mirada, se acercó y sin decir nada, me agarró fuerte la cara y a la vista me arrastró. Mayonesa, ella me bate como haciendo mayonesa, todo lo que había tomado se me ella me bate como haciendo mayonesa. No sé ni cómo me llamo, ni dónde vivo, ni me interesa. ¡Bravo! ¡Ole! Bravísimos Tania e Rubén con colaboración do público. A ver, teño que dicir que Paco estaba un pouco... Está exigente. Está exigente. Pero eso fixeron fenomenal. Está exigente. Ai, non lle gustou o cu para atrás. Bueno, que xa sabemos que unha persoa fogosa que está aquí debaixo, o sea que igual é iso. Bueno. En fin, está Paco exixente. Imos con noso terceiro participante, que despois de gañar Xuntos Visión o domingo pasado, o se ven disposto a revalidar o título esta vez de rei do Entroido de Xuntos. Gabri! Mamma mia, here I go again. My, how can I resist you? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed you. Yes, I've been broken hearted. Blues is the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma mia, now I really know. My, I could never let you go. Super, Gabri. Bueno, vinte Paco convencido. ¿Verde? Sí. Sí? Sí, gustoulle. Gustoulle, non? Veo a Paco bastante convencido. Bueno, moi ben. Que te pasa? Tes fame? Que, baby, yo... xa. Bueno, xa nos vamos entendendo, Paco, eso que non para todavía. Bueno, seguimos con noso concurso. En fin, agora que temblen os irmáns Grimm, porque temos no plato de Xuntos a Caperucita e o Lobo Feroz. Magda e Manel. Soy una loba, no, yo no voy a comérmelo. Yo no voy a desfilar sus carnes y a mandarte los huesos. No soy una loba, no, yo no voy a robártelo. Mira, yo no voy a devorarle, no debes preocuparte.
Aplaudísimos, Magda e Manel. Bueno, Pili, esta revisitación de Caperucita non a vin vir eu. Eu tampouco, eu tampouco. Un verde como unha catedral, non? Sí. Madre mía. Sabes o que estou pensando, Pili? Garabanciña que estará pensando de todo isto? Eu que sei. Garbanciña está sin palabras para esto. Ti unha muller tan recta, Garabanciña, que non é de disfrazarte. Isto como ves? Pero é que isto non ten nin pés nin cabeza. Creo que Manel pisou o rabo, por iso que eu. Creo. Ai. Non sei se estará ben, a ver se Madre nos mía. enterades. Isto foi moito, pero esperade, porque que queda... Xa sabemos que a nosa meiga é a meiga de Xuntos, pero que hoxe vai pisar os focos deste plató con máis forza se cabe, porque hoxe meiga é a nosa meiga da verbena. Un aplauso. Meiga, bueno, qué fantasía de desfile. Bueno, verde, pero ainda teñen que pasar a outra prova, que non vai ser, non vai ser así a cousa como tan fácil. Pero Pili, que máis lle vamos facer? Xa desfilaron, xa actuaron, que máis queres que fagan, Pili? Madre mía, eu non sei, Pili, non sei que tes na cabeza, pero espera, porque estánme dicindo polo auricular, Paquiño, que tes a xente en Galicia revolucionada, que non paran de chegar chamadas. Claro, non me extraña, porque hoxe é que adiviñar quen está debaixo do disfrace de Paco. Ten premio 610 772255. Se adiviñades quen é Paco, Yaiza, a xente leva un xamón. Por favor, por onde van as cábalas? Que di Galicia? Quen pensan que está aquí? En fin, eu agora sí que estou nun sin vivir, porque, Pili, é que, de verdad, que máis lle imos facer os nosos queridos colaboradores, que mira que cara de vos ten. Sí, hombre. Xa mosaron todas as súas virtudes. Ai, pero non sempre me vai tocar a min. Non sempre me vai tocar a min. Vamos a ver. Vades ter 30 segundos cada un para convencer ao porco Paco, que meta a micro ya, por favor, de ser a raíña ou o rei do Carnaval de Xuntos. Que vos parece? Totalmente. Pero claro, a diferencia aquí... De feito, podedes vir xa pa aquí, que tedes 30 segundos cada un. Un aplausillo para os nosos colaboradores, que se animen. A verdade hai que dicir, Pili, que curráronse os disfraces, Sí. De feito, Paco deu 3 punteiros verdes mínimo, o sea, que ni sequera Paco ten moi claro. Así que, bueno, pois, nada, veña, empezamos por Meiga, por exemplo. Perfecto. Veña, Meiga, 30 segundiños para ti, achégate o micro. Lembra que tes que conmover a Paquiño. Que o que decide hoxe? Ai, Paco. O meu tempo cando comeza, cando queirades, Comeza xa. Pois eu merezo ser a raíña deste entroido porque xa vos veño vestida de madama. Punto número 1. Punto número 2, porque Paco e eu temos un asunto pendente. E punto número 3, porque a máscara hai que deixala no entroido, porque eu quero que vivades sen máscaras, que vivades libres e que non vos ocultedes, que luzades todas as vosas cores e que fagades fantasía galega. ¡Oh! ¡Qué bonito! Belén, vamos, imos Belén. co teu alegato. No, está moi alto para mí. Son diminuta, así. Tempo, corazón. Moi ben. Eu agora, Paco, pídoche que, por favor,
me deas a coroa de raíña da carnaval, porque eu xa estiven no domingo leiro vestida de tradicional, en Coruña vestida de patata frita, hoxe de mércores, outro día de Chanel. Se hai unha persoa neste plató que se disfraza máis que a min, pois que lle dea, pero eu penso que non hai ninguén. Eu penso que son pois a máis festivaleira e a máis defensora do entroido. Ademais, que este baile que fixen é moi complicado, fíxose viral e dirixiuno Tim Burton. Así que ti pensa, dirixiuno Tim Burton e eu pude replicalo. Xa está, acabou o tempo, Belén. Veña, Magda, Manel, non sei se o Lobo ou Caperucita que falen agora ou calen para sempre. Acércate aquí. Tempo pros dous. Os dous. Bueno, temos que decir que hubo un fallo na coreografía, non contaba co rabo tan largo, vamos contar con eso, e sei no porque non estaba ensayado, era o rabo moi largo, non estou acostumbrado a eso. E a decir unha cosa tamén, esa nena repugnante que sai por detrás, quen se disfrazou máis aquí durante o carnaval? Fun mollao, trouxe unha camisa de flores, de, como se chama, el perrea. El perrea, e ahora cuéntele tú lo que quieres al cochino ese. Pois agora se yo conto eu. Pois eu teño que ganar, porque eu son a que lle levo de comer á abuelita. Levolle magdalenas, viño dulce, freixós e orellas e galletas. E por respeto pola edad, Tempo, rapaces, non vale aquí apelar a estos chantases emocionais. Esta parella fermosa de Disney, Tania e Rubén, tempo para vos para convencer a Paco. Pero malos, porque Tania, o noso legato vai tratar de desprestixiar os nosos compañeiros. Vamos a ver. Mércores, como vai gañar Mércores se vende unha familia de mortos con unha man de mascota? Non ten sentido. No, como vai a gañar un lobo que se quere comer a unha aboa? As aboas son sagradas, non se pode comer as aboas. El lobo, o de Star Wars, que non sei nin como se chama. Meiga, a verdade que viña bastante ben, pero cáiselle un poquinho a pluma, Sí, foi falar Peter Pan. Foi falar Peter Pan. Mira, que temos que gañarnos porque somos a xuventude. Mira, xa está. Que se non fago churrasco contigo. Bueno, xa está Pili, que che parecen os pero alegatos? se nos queda aí... Ai, que queda Gabri, Por Dios, Gabri, Non perdón. pasa nada. Eu xa levo a ledicia do público da semana pasada. Xa tiven abondo para toda a miña vida. E nada, por que podía ganar ou debería de ganar este concurso de disfraces? Pois porque a forza está comigo. Como imos a facerlle iso a este pequerrechiño, mirade que cucada. Ata fai ruidos e todo. Isto, bueno, moi perturbador, pero que deberíamos de ganar o disfrace. Moitas gracias. De nada. Agora sí que remataron os alegatos finais. A verdade é que, Paco, telo complicado. A ver, deixamos punteiros. Mira, aí tes a coroa de rei ou raíña. Tú é a decisión, Pili, e que fácil non está. Mira como está de solemne. Triunfo. Paco, quen é o rei ou a raíña do entroido de xuntos? Que tensión, ¿no? Ahora de repente... Sí, que tensión. Ai. Non o tes claro, Paquiño? Paco, por favor. Pili, ti quen crees que vai ser? Eu que sei. É que a meiga non sei onde lle vai poñer a corona. Basta xa, Que pasa, Pili? Vas, Rocío, basta xa, tanta raíña, tanta historia. Levamos 3 semanas. 3 semanas. Moita coronación de raíña, de rei, de tal. Quen está detrás do porco Paco? Por favor. Ou de baixo. Por favor. A mí dame igual. A mí caime ben, Pero, por favor. Pili, tes toda razón. Chica. Imos a publicidade. Anda, a volta, publicidade ainda. desvelamos quen é o porco Paco. Non se movan ata agora. Ou a porca. Estamos agora mesmo, pois, cunha mezcla de emoción e de tensión neste plató. Queridos amigos, compañeiros, colaboradores. Venga, vamos xa, por favor, Porque despois de estar semanas con oso porco Paco aquí no plató, hoxe imos a por fin a desvelar quen é. A ver, confesad un poquinho, vostedes, non me digades quen, pero tedes algún pálpito
de quen pode agocharse? Tédelo claro, tedes dúbidas? Eu, se é muller, máis ou menos, e se é home, xa a cousa... Eu tamén, eu estou como Pili, Eu creo... Paquiño, Paquiño. Ven aquí, ven aquí. Como estás? Ai, ten vergonza, Paquiño. É que Paquiño sabe que chegou o momento, que levamos aquí semanas el facendo entroidadas, pero claro, co refuxio do traxe, e hoxe salle ides ver a cariña a todos. Data un pouco de magua, que marche por Paco. A ver, Paco, és home ou és muller? Pero espera, Pili, porque un momento, que Pili está impaciente, Sala está impaciente. Pero a ver, unha cousiña. Porco Paco díxonos a semana pasada que ele estaba desexando vir a xuntos para cantar e bailar con nós. Aí este é o esteno, este porco é o esteno. Que vos parece se pedimos musiquiña, compañeiros? A ver. Que baile un pouco e a ver se na casa e aquí nos... A ver, a ver. Bueno, xeito ten bailando. Ten. Xeito ten. Ten sabor. Ten sabor. Ten sabrosura. Pili, agora sí, que lle querías preguntar? Que querías preguntar? Quería preguntar se era home ou muller, pero... A ver, Paco, non podes falar todavía. Es home ou muller? Claro, que eso non che pode responder porque só pode dicir sí ou non. Outra pregunta? Eu. Paco, ti eres un produto do país? É dicir, eres galega ou galego? Pichi picha. Última pregunta. Foche algunha vez o cocido en Lalín? Que iso que significa? Eso que non. Que significa? Veña, unha última, Belén, va. Es artista. Es artista? Sí, esa es clara. Veña, xa está. Van a ser as 6 da tarde. Non imos a dilatar máis este momento. Por favor. O porco Paco. Galicia. Que aquí te. Que aquí te, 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 que aquí te. ¿Quién es Porco Paco? Quero fazer un movimiento sexy. Pero é lobo. Ou é porco? ¡Quita, Paco! É un lobo. Que la quite. Que aquí te, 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 que aquí te. Un movimiento sexy, veña. ¡Ya, Paco! ¡Quita su máscara! ¿Quién es? No se puede rogar, Paco, Tíralle dela, axúdalle, Rocío. Aí vai, aí vai, aí vai. Esta es sensación, ¿no? Regina dos Santos! Uai! Ela era o Porco Paco, a nosa entroideira. Ninguém sabia que eu sou o Porco Paco. Madre mía. Regina dos Santos. Regina, por favor. Imaginaba, non? Bueno, habéis que por aquí, Pili, ti sabíalo. É que Pili escoitoute a pista do outro día. Pili dixo, xa está, xa está. É verdad que tivéramos unha pista que o Porco Paco era moi fogosa. É gostosa, ten sabor. Você sabe que sim. Ai, Dios mío.
Tedes ganas de escoitar a nosa Regina? Claro. Todos temos ganas de escoitar a veña. Un aplauso para a gran Regina dos Santos. Que interesante, Pili, o sea, que moita xente como a ti Que chamou? xa sabía que Regina dos Santos era a nosa entroideira, era a famosa que se agochaba debaixo do disfrace de Paco. Pois claro, agora entendo que o equipo do programa estará con esa listaxe de xente que acertou. Pois cantos serían, non o sei, é unha desas persoas moi atentos na casa, porque Pili Pampín, cando nos digades compañeiro, chamará por teléfono para regalarlle ese xamón de xuntos que aquí temos. Encantame, Regina, dicía, pero un xamón. De pata negra, de pata negra. Buah, que ilusión, o de Regina, Hombre, que además é maravillosa. Sí, sí. Eu coñeco a fai moitos anos, é un encanto de muller. Que momento, que eu tiña pel de galiña, vos rapaces, ese momento, meiga. Totalmente. E momento icónic moment. O momento... É que Regina dos Santos é moita Regina dos Santos. É que é moita Regina. Ai, que xa podemos facer a Podemos chamada. facer a Venga, chamada? Venga, Pili, chama. Ai, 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 ai. A ver quen tuvo sorte esta tarde. Ai, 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 ai. Hola, hola. Hola. Hola, con quen falo? Con Consuelo. Consuelo, ¿dónde estás, Consuelo? Estou no Villadoiro. Estás no Villadoiro, pretiño de aquí. Sí. E ti por quen apostaches? Que había de aixo do porco Pois eu non sabía moi certo, pero como estamos... tiña dudas entre dúas personas. Sí. Pero claro, é que a alegría é alegría. A alegría do carnaval só a ten unha persona. Que é? Eu creo que sería Regina de los Santos. ¡Perfecto! ¡Regina dos Santos! ¡Sí! ¡Claro que sí! ¡Para ti este xamón maravilloso! ¡Mi cache! ¿Estás contenta? Quedo de maravilla contenta. ¿Estás contenta? Sí, contentísima. Mira. Na miña vida non toca nada, pero unha vez que me toca algo... Oiches, mira, vouche pedir unha cousa. Xa que estás tan cerca do plató, por que non ves hasta aquí ou colles en persoa? Pero O que xamón. chove, Pili? Vale, vou... Pero supoño que a señora terá paraguas, non? Que collón paraguiñas e que veña hasta aquí. Sabes, en Zenit, estamos en Zenit Televisión e esperamos por ti que en directo queda máis chulo entregarche este xamón de pata negra, vale? Vale, encantada. Vamos cambiar en un ratiño, tiro cabaza e poñome aí. Pero que ven, logo, hombre. Chao, bonita, chao. Ai, que estaba cabata, que dixo que se iba a cambiar e que viña pa aquí a recoller o xamón. Que ven pa aquí para... Bueno, esto está sendo todo unha fantasía. Eu dixo que viñan zapatillas en batas e que hiciera falta buscar o xamón. Hombre, que ten guapito xamón. Hombre. Juntos quiero ser artista. Juntos o protagonista. Con peles farraguas, con trajes e tratos de estrella solista que fue suspirar. Juntos quiero ser famoso. Juntos ser lo más hermoso. Firmar talonario sobre o escenario, pisar a diario alfombras de rosas. Juntos, por favor, compréndeme. Quiero ser artista. Bravísimos, Tania, Pili, Rubén, preparados xa para vivir a nosa final semanal de Xuntos. Ose o noso xurado, que ven acompañado está coa gran Regina dos Santos. Maravillosa. Que hoxe vai ser a nosa invitada de honra. E aquí sabedes que temos esta pedazo batería preparada, porque onte xa nos deixou a todos abrallado co seu ritmo. E hoxe volve amenazando facer o mesmo ou mellor. Miguel, un aplauso. Que tal, Miguel? Bueno, vou coller deixademe un micriño, compañeiros. Ai, perfecto. Bueno, Miguel volve a entrar, Rubén, con enerxía, con brío, eh? Con brío e con forza como ten sempre este chavalín que nos deixou onte sorprendidos. Como ves, Ose? A ver se fago un pouquiño mellor. Onte o fixeches ben, Pero mellor aún. Veña. Veña, pois nada, toda a enerxía do equipo de Xuntos para Miguel. Un aplauso moi forte.
Miguel, hoxe viñas máis tranquilo que onte. Tu veches ensayando esta noite? Pouquiño. No piso? Ai, No. os veciños teñen que estar... Ai, hoxe non te equivocaches nada, Es que, Pili, espectacular, eu notei que Miguel vino con ganas de remendar o de onte, que non foi nada, pero viñeches con ganas, Por Tania? pouco reventa a batería, Dios mío. Regina, levaríaste de xira aquí a Miguel o rapaz ou non? Lo levaría de xira, levaría para miña casa, todo. Tes a Regina no voto, que pasa que Regina non vota hoxe, teñen que votar el estrés. Bueno, Xa. estás contento ca actuación? Vésote contento. Estou. Que ben, pois nada, vamos pro backstage, un aplauso forte para Miguel. Bueno, que estou xa con noso seguinte concursante, Marcos, benvido outra vez. Hola, Que tal, como estás? pois un poquinho máis nervioso que onte. En serio? Sí. Porque, pois non sei, estou máis nervioso porque é un pase para unha final. El venga por todas, Claro. Pili, venga por todas. Que nos vas a facer hoxe, Marcos? Vou cantar Algo de mí, de Camilo VI. De Camilo VI tamén, vale. Outra vez Camilo, difícil de novo, Marcos é un home de retos, onte deixou no claro, así que Marcos, 6:22 minutos da tarde, estás preparado? Perdona, Rocío, Sí? que Marcos pideume un favor. Pode ser breve, non? Que vamos mal de tempo, Marcos, sí? Sí. Quería dedicarlle Outra esta pedida de canción. man. Non, quería Ah. dedicarlle esta canción Que a alguén susto. moi especial para él. Nada, que faleceu o meu pai fai 6 meses de cancro. Botou dous anos e medio loitando pola enfermedade. Esta canción vai para el, mas vai para Espectáculo Seara, que me están vendo desde o restaurante. Restaurante Seara. Moi ben. Pois con moita forza, vale? Para actuar agora. Para que chegue a todos. Veña, ánimo. Moitas gracias. Bravo, Marcos, un aplauso. Un adiós sin razones, unos años sin valor. Me acostumbré a tus besos, a tu piel, color de miel, a la espiga de tu cuerpo, a tu risa y a tu ser. Mi voz se quiebra cuando te llamo y tu nombre se vuelve hiedra, que me abraza entre sus ramas. Ella esconde mi tristeza. Algo de mí, algo de mí, algo de mí se va muriendo. Quiero vivir, quiero vivir. Saber por qué te vas, amor. Moitas gracias. Buah, noraboa, Marcos. Moitas gracias. Eu penso que cantou dende o corazón, non sei, Rubén, como Cantou vistes? dende o corazón, pero a mí con Moitos Marcos sempre pásame que empeza dunha forma e logo vai encrechendo. Eu ao principio tiña na miña cabeza unha nota, pero logo fuches avanzando e deixáchesme con dudas, aínda non o teño claro, pero ben, moi ben. Regina estábame dicindo na parte de algo de mí. Claro, Estaba porque él bien. tenía que estirar mucho la voz, pero estuviste inteligente porque cortaste algo de mí. ¿Sabes? Estuviste muy bien. Muy bien. Supiste cortar Muy a bien. tiempo. Estuvo genial, Marcos. Corre aí detrás do escenario. Moita sorte. Chega un plato forte onde estivemos con moitísima tensión vendo como actuaba Keila. Boa tarde, benvida outra vez. Boa tarde. Buah. Hola, bonita. Madre mía, basta subir aí arriba, Keila, que eu sobe eso xa
Hoxe non tralo aro, Keila? Non. Ai, non, que nos vas a facer hoxe? Pole dance. Pareceme complicadísimo eso. Se onte me parecía complicado, isto ainda máis. A ver, pole dance, bueno, iba a preguntar que eso do pole dance, pero mellor co besan ustedes na casa. Un aplauso moi forte para Keila e cuidado, por Dios. Formidable, formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Oh bébé, oups, mademoiselle, je vais pas vous draguer. Promis, juré, je suis célibataire depuis hier, putain. Je peux pas faire d'enfant et bon, c'est pas, hé, reviens, 5 minutes quoi. Je t'ai pas insulté, je suis poli, courtois et un peu fort bourré. Mais pour les mecs comme moi, vous avez autre chose à faire, hein. M'auriez vu hier, j'étais formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Madre de Dios, qué bonito. Moitas gracias. Qué bonito. Créeme. Qué flexibilidad, nena, como a miña. Eu solamente podo mirarlle para esos cuádriceps e esos abdominales que ten. Con cantos anos tes? 10. 10. E iso consíguese con moito ensaio. Canto tempo ensaias a semana isto? Isto. Pol. En xeral, o baile, todo. Creo que dixo antes que desde setembro. Desde setembro, aro. Desde en pole dance desde octubre. Pero que me estás contando? Estuda moitas disciplinas deste tipo e falando co seu pai contábame que adica 27 horas a semana para facer todo isto Hombre, que é fai. que eso non se consigue así como así. É unha pasada, ademais, ese arte de facer doado o complicado pro resto dos mortais. Keila, estiveches fantástica, corra aí o backstage. Bueno, pois eu estou xa maravillosamente ben acompañada con Aldara, nosa maga, rapaces. Hola, Aldara. Como estás? Que hoxe trae uns aros, Pili, non sei... Hoxe vou a facer maxia de escena. Anda, a ti gustacha magia, Regina? Me encanta. Lo he visto por varios países del mundo, pero como en Galicia jamás. Ay, qué bonito. Pois nada, Aldara, estamos desexando ver con que nos sorprende Xose. Un aplauso forte para ela. I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Oh, I want something just like this. And the
the mystic told the moon and its eclipse, and Superman unrolls asleep before he lived. But I'm not the kind of person that it fits. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero. Wow. Temos hoxe unha final de tensión aquí cos elementos do plató, Gracias por recordarlo, la Rocío. De nada, Pili. Madre de Dios, Aldara, ¿cómo te sentiches? Pues moi Más ben. cómoda hoxe ou onte? Un pouco máis cómoda, bueno, estaba cómoda onte tamén. Hoxe un poquinho nerviosa, pero bueno, como os aros é o meu elemento favorito, pues estaba super cómoda. Pois notouse que é o teu elemento favorito porque fixéchelo moi ben, con moita elegancia e, vamos, eu estaba aí a ver se pillaba por donde metía o airo, pero vamos... Non nos enteramos de nada, que non, Tania. Como moito onte. podo poñer os aros nas orellas, pero que non podo facer outra cosa. Ah, ves, tamén trae aros aí. El Tania teño que dicir que gustoume moito máis hoxe. A verdade é que onte os trucos igual quedábanse un poquinho como os clásicos. Hoxe creo que gustoume máis, a verdade, sí. Está Rubén exigente. Estou exquisito, pero que se non o digo, pois non sería sincero, Tania. E a ti, Regina, que che pareceu? Me pareció, ¿sabe qué? Es que tiene una naturalidad, una elegancia y una forma de llevar los aros como si no llevaras nada. Eres un artista. Moitas gracias. Pois palabra de Regina dos Santos, nada máis que dicir, corre aí detrás do escenario. A verdade é que para ser a nosa primeira maga, moi ben, eh? Moi ben, moi ben, moi ben. Moi ben, Moi a nosa elegante. primeira concursante maga. A que teño xa comigo Luis Carlos, rapaces, como estás? Benvido. Que onte Bien, Rubén muchas deixou gracias. unos... Muchísimas gracias. Ten unha voz este home, Regina. Va a flipar. ¿De Sí. dónde es él? Guatemala. Yo soy guatemalteco y mi madre es de aquí de España. Tengo Cerquita de raíces mí. gallegas y soy Cerquita de español mí. también. Tengo la doble nacionalidad. Y yo brasileña y gallega. Es muy Hola ahí. bonita tu tierra. Es muy bonita tu tierra. Eu sei que nos vas facer. Voy a cantar una canción de ¿Y cómo es él? Ya, por favor. Pues espero que les guste. Pues nada, ustedes Pois un aplauso moi forte para Luis Carlos a disfrutar. Y yo estaré celoso de perderte y abrígate. Te sienta bien ese vestido gris. Sonríe, que él no sospeche que has llorado. Y déjame que vaya preparando mi equipaje. Perdóname si te hago otra pregunta. ¿Y cómo sé en qué lugar se enamoró de ti? ¿De dónde es? ¿A qué dedica tiempo libre? Pregúntale, porque ha robado un trozo de mi vida y es un ladrón que me ha robado. Espectacular, non? Non sei que dicir. É que a canción é preciosa. Esta canción de José Luis Perales é maravillosa.
Sí, a ver, que ten chorro de voz, eso é indiscutible. Sí que é certo que a min, estábamoslo comentando aquí, non, un pouco entre todos, que creo que nos gustou máis onte. E a min o que me chocou hoxe e é que me estaba poñendo un pouco nerviosa que se estuvese movendo tanto, porque era como que eu quería que estiveses aí fixo, desfrutando da canción e así eu terte ben ubicado, sabes? Non moverte tanto, a veces menos é máis, e o mellor estar máis estático para cantar a canción, igual chouvese, e non separarte a veces tanto o micro, porque se nos vai un pouquiño a voz, sabes? E ese chorro de voz é para demostralo, que para algo tes. Pero bueno, estuveches fantástico. Gracias. Pili? Sí, eu iba a decir o que iba a decir Tania, que me perdía intensidad por momentos a canción, porque quizá separabas demasiado o micro da voz e perdíame intensidade, pero polo demais cantas como queres e máis. Muchas gracias. Regina, que era o teu primeiro contacto con Luis Carlos, a ti hoxe que te pareceu a actuación? Me pareceu muito bem, somente que quando tu, como dicen elas, quando agarra o micrófono, si tú vas muy lejos, no tenemos el sonido ni la acústica preparada, porque aquí no está Julio Iglesias, estás tú. Entonces tienes que defenderlo tú, y aparte que Peral empieza muy lento y luego va subiendo. Tú la voz aquí, porque si no te va de garganta. ¿Tú cantas de garganta o de diafragma? Intento cantar de diafragma. Ah, pues entonces, amorrao. Aquí. Bueno, Muy bien. Xurado moi exigente, Muchas pero a gracias. verdade é que é unha pasada terte no programa. Un aplauso forte para Luis Carlos. A ver, vamos. Pasa por aquí. A verdade... Como? Que xa está aquí. Ai. Pili. Que pasou? É moi forte. Regina, sabes o que che contei antes? Sí. Que durante todo o programa invitamos a xente a que chamara. Ven aquí comigo, ven aquí, Regina. Xa chegou, Pili! Ai, la máis serena. Que invitamos a xente a que chamara por teléfono e quen adiviñara que eras ti, pois leva un xamón. Os está moi complicado, moito nivel de novo esta semana aquí en Xuntos, pero chegou o momento, comeza o veredicto. Tania, Pili, Rubén, é o vosso turno. Señorita Rocío, Dime, o de Pili. que pase un, vámoslo decidirnos. Si non lle importa. O mellor Madre pasan mía. 2, o mellor non pasa ningún. Ai. Non nos E o mellor poñades pasan máis 3. Pero que están moi nerviosos, Pili. Estamos en carnavales. Son introidadas. Venga, va, se queredes, empezamos a valoración. Empezamos cos puntos, Sí, venga, sí, vamos. Venga, va, Tania. A ver, é que a cousa está moi complicada, é que, vamos, cada día poñédelo no máis difícil. Miguel, a enerxía que tes tocando a batería, eu solamente pensaba como lle teñen que doer esos braciños ao rapar de mío querido da vida. Mira, seguro que hai alguén véndote hoxe ao outro lado da pantalla que xa está fichándote, porque eu auguroche un futuro increíble. Vouche dar esta tarde un pedazo 10 porque non hai un 20. O primeiro 10 da tarde. Rubén. Miguel, estamos a disfrutar todos esta tarde contigo. O chan tremea, o sea, estaba temblando, todos estamos entregadísimos. E un comentario que fíxome Regina foi: pero este chaval é concursante? Eso quere dicir que, vamos, es todo un profesional. Total. Esta tarde tes un 10. ¡Wow! Outro 10. Pili. Miguel, o de hoxe estuvo maravilloso. Eso sí, non me deixen los estudios por nada do mundo. Ese segundo de bachiller hai que darlle duro. Cañita para los pollos. E despois... Para tocar la batería, un 9 está dando. Un 9 para Miguel, 29 puntos. Moi ben, empezamos forte. Estás de acordo con estas valoracións, Regina? Totalmente. Sí, Muy bien. Gustouche a ti, Miguel, tamén. Es que tiene una caña, lo hizo con tanta fuerza como a mí me gusta, con garra ahí, tirando, matándote, dándolo todo. Potencia aí. Imos con Marcos. Marcos, noraboa, porque fixéchelo moi ben, tes unha voz tamén increíble. Eu anímote que dixeches que estiveras en clases de canto, anímote que retomes esas clases de canto, vale? Porque nunca está de máis seguir formándose, nos a día de hoxe seguímonos formando tamén, e así tamén poder mellorar certas cousiñas, vale? Eu esta tarde vouche dar un 7.
Un 7, moi ben. Moi de acordo, como sempre, con Tania, porque é certo, había partes nas cancións, tanto onte como hoxe, que estaban perfectas, a voz colocadiña ben, pero había outras que floseaban bastante, vale? Entonces, as cancións non poden quedar tan descompensadas. Se vas a clases, a cousa vai mellorar moito, pero esta tarde, como fixeches, tes un 7. Un 7, moi ben. Pili. Marcos, a min teño que recoñecer que me gustou máis a actuación de onte que a de hoxe. Non sei se foi pola dedicatoria, a min ao principio sonáchesme tembloroso, ainda que despois no estribillo foches increchendo ao máximo. Eu esta tarde, sintindo moito, teño que dar tamén un 7. Un 7, bueno, 21 puntos. Claro que hai que lembrar que actuou cunha carga aí emocional. Claro, Rapaces. pero, oye, Marcos, esa sonrisa tan fermosa que tes, veña, sorrinos, non te nos poñas serio, porque isto solamente é un chanzo para seguir avanzando, Vale, claro que así sí. que ánimo. Bueno, Keila, ¿no? Sí, imos con Keila. Xa está aí mirándovos con cariña de boa, en plan. Keila, mi madriña do Carmen. Eu digo o mesmo que onte. A elegancia coa que actúas, o tesón co que actúas, de verdade que increíble. E que soamente, de repente, digas que levas dende setembro e dende outubro, pero que me estás contando? Eu se empezo en setembro, vamos, é que... E ademais, tiña medo de que che resbalasen as mans. E nada, estuveches aí, oye, fantástica. Eu vouche dar un 10. Oh, un 10 para Keila. Keila, además, es que eu estou sorprendido porque o número podía ser simplemente que subiras a barra de pole dance e xa está, pero non. Fixeches primeiro un pouquiño de danza diante da barra, logo subiches a barra e quedou todo como moi unificado. Non quedou como desconectado, primeiro fai unha cousa e logo outra. O sea que o número estuvo moi ben plantexado. A miña nota ia ser un 10, pero vou a darte un 9 porque creo que na vida sempre hai pedriñas e así loitamos sempre hasta o final. Un 9. Pili. Keila, pareceme tan admirable o que faz. Eu cando te vin aí no suelo nunha posición dixen, ya la vai a clavícula, por Dios, hasta me doeu a min, créeme. As cervicales. Sí, tes unha flexibilidade maravillosa. Vexoche un futuro esplendoroso. De verdad. Que botades algunhas mans para subir a... Que iso? Monkey. Monkey se chama. Veñen sendo polvos de talco, non? Sí. Parecido. Sí, parecido. Parecido. Veña, Pili, di a nota xa que está Bonita, rapaza. eu esta noite non. Xa quero ir para a cama. Ás nove tampouco, 9 puntos. 9 puntos. Ai, non, perdón, equivoqueime. Que está a ser un 10, perdón. Era unha antroidada. Pili dándolle emoción aí, están os concursantes. Veña, facemos recontiño a ver como vai a cousa, que volve a estar de novo moi apretada por cabeza. Miguel, o noso batería, agora mesmo, se non me equivoco, ten 29 puntos, Marcos 21, Keila 29, é dicir, temos un empate e faltanos saber a puntuación de Aldara e de Luis Carlos. Aldara, oye, noraboa, porque o fixeches de maravilla o número dos aros. Eu estaba a ver se che pillaba o truco, pero como onte non fun capaz de pillarche o truco, miña reina. Eu esta tarde vouche dar un 8. Noraboa. Aldara, o primeiro, darte as gracias porque a maxia non é solo de homes, é de homes, de mulleres, de nenos, de maiores e de todo o mundo que quera hacer. Gustásteme máis hoxe, o sea que a miña nota vai ser... Non a cambies cos poderes máxicos, Un 8. Un 8. Pili. A mí me encantou, Aldara. Eles elegantísima facendo maxia e che desexo o mellor do mundo. Eu vou che dar un 9 esta tarde. Un 9. Eso fai un total de 25 puntos. Imos coa derradeira valoración. Que nervios, Luis Carlos, Tania. Carlos, o que che dicía antes, tes unha voz potentísima, controla solamente eses truquiños que che dixemos, pero, oye, maravilloso, eu vouche dar un 8, noraboa. Un 8. Que es un cantante increíble, eso é indiscutible. Pero sempre hai cousiñas. Por iso, esta tarde, tes un 8. Un 8, Pili. Luis Carlos, xa che comentei antes todo o que che teña que decir. Perdeu mi intensidade por partes o tema, eu esta tarde vouche dar
Un 8. Un 8, Si tiña un 24 puntos. Atención, porque temos un empate entre Miguel e Keila. Xurado, que facemos? Quen pasa a final? Os dous. Miguel ou Keila? Presidenta. Os dous. Os dous pasan a final. Gracias, Regina dos Santos, por estar aquí, por facernos felices. A vida é mellor xuntos. Ata a semana que ven. Guai. A ver ese público. Mari Carmen, tu hijo está en el after hour. Mari Carmen, tu hijo está en el after hour. Tú no lo sabes, tu hijo es el último en salir de todas las. Tú no lo sabes, tu hijo es el último en salir de todas las. Tú no lo sabes, tu hijo es el último en salir de todas las.